Dentro da campaña pola visibilización das listas de espera para revisións, que está a realizar dende hai varias semanas a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza, esta mañá tiña lugar nas portas do hospital unha recollida de sinaturas. Dende a entidade seguen a solicitar unha reunión coa xerente da área e o xerente do distrito para informar sobre a situación das listas de agarda de revisión ou non ser consideradas, segundo eles, listas de espera. Esta campaña consiste en una recogida de firmas, no solo para recoger esas firmas, sino también para concienciar a la población do Barbanza de la situación que hay en las listas de espera. Hay una gran demora en las listas de espera, pero no solo en las primeras consultas, que es así que se publican y más o menos se atienden en un cierto tiempo. Pero sobre todo lo que queremos visibilizar son las segundas consultas o revisiones o las pruebas que se piden en esas segundas consultas o revisiones. Esas, como no es obligatorio publicar, su publicación no es obligatoria, quedan invisibilizadas y puede haber especialidades en las que la lista de espera de esa segunda consulta o revisión puede llegar a más de un año, como traumatología, ginecología, oftalmología. A campaña levada a cabo durante as últimas semanas chega hoxe ao seu fin, cun alto grao de receptividade por parte da veciñanza, ao ser un problema que lles preocupa especialmente. Sí, en general la gente del Barbanza tiene o ellos mismos o un familiar o amigo que ha tenido problemas en esa lista de espera, que han tenido que esperar muchísimo para su revisión y por tanto están animados a firmar, sí. Dende a plataforma fixeron ademais unha chamada a participar este vindeiro domingo en Santiago na mobilización convocada por SOS Sanidade Pública ás 12 da mañá na Alameda, en contra do deterioro da sanidade pública en Galicia.